De Ovelliña. De Ovella. Ovelliña da ponda por aí, o pastor tamén anda por aí. Sí, que estés por aí. Pois mira ali, ali está na reileira para coller un globiño, non ves? Xa. Pero quedastes así vestidos dende o Belén, do Nadal. Dende Belén, claro, dende Navidad dixemos, bueno, pues vamos a guardar los disfraces, verdad? Eso nos queda por un troito, que non pasa nada. Claro, que son abrigadiños. Son abrigadiños e ahora para esta época está ben. Home, claro. Pero mira, que lle diríamos a toda esta xente aquí, disfrazados os nenos, sí, pero os maiores... Os adultos nos animan, verdad? Que se teñen que animar un poquinho máis a disfrazarse cos pequenos. Ou non. Que o diga eu tamén. Eso digo, eu e ti, eu te disfrazando deixaxe na clase. É que veño disfrazado, porque eu suelo ir de etiqueta. De smoking, non? De etiqueta. Entonces esa... Oxe, me disfracei de paisano. Formal. Claro, Moi ben, así me gusta. De populi. Bueno, pois nada, seguid disfrutando a pasarlo ben. Está Igualmente. un rollo infantil para todos os nenos e nenas. A disfrutar da lobiño. Estamos aquí en plena pasarela Cibeles de Soutomaior con Agustín Reguera, alcalde. Moi boa tarde. Moi boa tarde. Estamos aquí. Isto promete, Promete, claro que promete. Malo sería se o carnaval non prometera, non? Sí, a verdad que sí. Infantil, hoxe para os nenos. Hoxe para os nenos, sí. Para os nenos, para os pais e nais e moitos abuelos tamén que hai por aquí. Moi ben, pero que debe vir con, non? Ni un gorriño, ni unha corbatiña. A verdade é que aí fallei, pero prometo mellorar. Bueno, prometo mellorar. Hai unha oportunidade o domingo para mellorar. Sí, o domingo día 5. O domingo día día 5 algo faremos, inda que solo sexa pois un bigote postizo. Sí? Sí. Hai esa promesa. Hai esa promesa. Pois aí estaremos para buscar. Algo poremos, non sei o que, pero ímos pensalo. Bueno, moi ben, moi ben. E que algunha novidade para este domingo día 5? Bueno, eu creo que o que temos é de moitas comparsas anotadas, hai unha lista de espera tremenda e, bueno, polo tanto, o éxito está asegurado. Temos máis de 15 comparsas que van a participar no evento e, polo tanto, eu creo que se o tempo acompaña, o éxito está asegurado, seguro, ademais. A ver se aguanta, hoxe é inmellorable. Hoxe fantástico, esperemos que siga aguantando. A verdade é que si, pois nada, verémonos entón o día 5. O día 5 vémonos. Na comparsa, moitas gracias. Veña. Águila 1 llamando a Búfalo Rojo. Águila 1 llamando a Búfalo Rojo. Contestando. ¿Me recibe Búfalo Rojo? Señor, aquí estamos, en el medio de la masacre esta. Mira que están esperándonos en Figueiredo. ¿Qué tal, amigo? Que baixamos de maniobras. Efectivamente, a dar unha voltiña por aquí despois do traballo. Moi ben, que viñeche con algún cativo? Efectivamente, por sillos que andan por aí. E que os trouxeche tamén do exército? No, ven de ninja. Para os dos guerreros. Sí, señor, pero vindes de camuflaje ou non? Efectivamente. Sí, que non os conoza nadie, por favor. No. Moi ben, está de lo pasando ben. Sí, señor. Pero mira, estades aquí no parque, que o parque está todo ano, ali as atraccións están hoxe. Efectivamente, pero hai moita xente. A ver, non me quere ir, eu quere xogar aquí cos compañeiros de cole. Haberá tempo para todo. Efectivamente. ¿No? Hola. Que tal? Sí, bueno, vides os dous guapísimos, De gatiños, ¿no? E como se vos ocurriu vir disfrazados de gato? Por el dibujo animado de gato. Que hai uns debuxos animados de gatos. Sí. E a ti gustan esos debuxos? Como sabéis, Calmoa. vamos a hacer una demostración. É que eu non vexo eses debuxos, o mellor me gustan moito, eu non os vexo. Tú. Pois teño que miralos. E son os teus debuxos favoritos, Ahí, mira, hay que hacer esto. Ou hai outros que che gustan? Llegar al final. Sí, dar son la sus vuelta. favoritos. Bueno, que tal? Está lo pasando ben? Sí, muy bien. Xa tivestes pola gincana? Y salir Sí, por xa ahí. estuvemos. Moi ben, pois nada, a facer todo o percorrido Vale, e gracias. ir para casa cos traballo feito. Gracias. Gracias a ti. Que? Ríñeme. Claro. Non tuve tempo. Ai, o tempo. Non tuve tempo. O tempo fai bo tempo. Sí, fai bo tempo, pero andamos a 100 e non hai maneira. Bueno, pero mira, para o domingo temos unha oportunidade espléndida para desquitarnos. Prometo intentalo.
Bueno, pero que promesa é esa? Prometo intentalo. Nada, hai que o alcalde xa nos dixo que como mínimo sí. Pois eu tamén. Si se compromete o alcalde, eu tamén. Veña, va. Aí estamos Veña, falando vai, xa, vai, sí, empezamos veña, a falar. sí. Bueno, e que tal hoxe? Pois fenomenal, a verdade é que os nenos están respondendo moi ben porque están participando en todo, e que o tempo estupendo, o sea que eu creo que millor, bueno, imposible, vamos. Xa fixeche a gincana? No, estuve mirando como se fai, o malo é que ao final é chocolatina, é bueno. Non me arriesgo. Deixo ya pa os nenos. Bueno, moi ben. Pois nada, entón vamos deixar seguir disfrutando deste entroido infantil e o domingo vemos na comparsa, estaremos ollo a visor, Estade atentos, eu estou na salida. Na salida. A ver se me conocedes porque veño disfrazada. Ai, claro. Nada, seguro que te encontramos, Moi veña, hasta o domingo. Moi ben, moitas gracias. Nada. Tal. Hola. Non pasa nada. Que vienes da feria de abril directo? Sí, vemos de tomar unas manzanillas de allá. Que tal, que sales de aquí de Sotomayor? O sea, xa que todos os anos estaredes aquí Home, como sempre. vestidos de sevillana sempre. De todo. De que viñestes o ano pasado, a ver. De monos. De monos. Bueno, era de plátano. Home. O sea, que sempre vides así. Sempre diferente. De Nunca no. matizaos. Repetir no. Repetir nunca. E os tres sempre na mesma temática. Ahora sí, ahora os tres. Que guai. Que tal? Home, como ten que ser, en Entroido hai que vir disfrazado. Home, claro. No, que vas tomar aí algo en calquer outro sitio e atende un camarero normal. Sí. Nós somos unhas piratas. É que notase a afluencia de xente, non? Home, claro. Porque isto entre semana, un día como hoxe, se non estivera esta Máis festa, isto non. que estaría aí tranquilín. Máis tranquilo, menos xente. Unha familia, o mellor. Sí, algunha nai con algún fillo e nada máis. Que isto dándolle vida aquí ao, Sí, o concello. ao concello. Pois nada, deixemos seguir traballando. Si traballan elas, eu dirijo. Moi ben, pero bueno, podedes ir así todo o ano tamén, que Sí, non pasaría tamén, nada. solo nos falta a goma, caretas xa temos. Moi ben, pois moitas grazas, ata a próxima. Fátima? Home, unha concelleira disfrazada por fin. Ben. Que vimos de falar co alcalde, non... Home, hai que disfrazarse, é festa, hai que aproveitar estes días de entroido que pronto acaban. Claro, porque tamén ves costos. Coa sobriña, coa miña sobriña. Ai, moi ben. Pois nada, así me gusta dando exemplo e a ver se o domingo da cabalgata ven toda a O corporación. próximo domingo, home, esperemos que estemos todos disfrazados. Moi ben, pois nada, moitas grazas. De nada, ata logo. Hola! Tenemos el Vas gran salir a chef. desfilar. A Estás ver, nervioso? Levanta las manos, chef. Sí, ¿y cómo Así vas a para hacer? arriba, Bien. Que ben. Un aplauso. Toca chatín, ¿no? Y ahora tenemos un marciano que está buscando agua en la luna. E dende aquí, dende a pasarela Cibeles de Soutomayor, despedimos esta conexión do Entroido infantil, pero aínda non remato o Entroido, non? Porque o día 5, o próximo domingo, será a cabalgata do Entroido, como todos os anos, e que aquí que non pare a festa, e así ano tras ano. Vémonos o domingo!